non son fáciles as maiores absolutas e, polo tanto, eu quero aproveitar para agradecer especialmente a confianza de hai dous meses, non? Eh, segundo lugar, felicitar o gañador, é certo que foi un resultado asustado, pero hai un gañador que o Partido Nacionalista Vasco, a Imanol Paradales, pola eh, súa victoria electoral e tamén, por suposto, decir que Galicia seguirá colaborando con Euskadi, Igual que eu facendo ata agora, igual que veñamos facendo en determinados asuntos co anterior Lendakari, co señor Orcullo eu espero facelo tamén con que en resulte gañador. Agora abrese un proceso, parece que despois do resultado electoral pode intuirse, pero finalmente que en xesa Lendakari terá, por suposto, a colaboración da Xunta de Galicia. E despois decir que, por facer alguna valoración máis e maiores, primeiro, eh, felicitar o o candidato do Partido Popular tivo unha importante, creo que, subida en votos, en escaños é certo que foi un, pero unha subida apreciable, sobre todo, a miña opinión, un cambio de, de tendencia claro que espero que se consolide e tamén salientar, porque foi así, eh, un dato absolutamente objetivo, o avance de Bildu. Eh, creo que Bildu probablemente se estará felicitando, pero tamén probablemente eh, Se estará felicitando, a pesar de que escoitamos na campaña electoral, o Partido Socialista, porque eu estou absolutamente convencido de que gran parte do avance de Bildu nestas eleccións se basea no blanqueamento evidentísimo que durante moito tempo e por conveniencias electorais en Madrid de Pedro Sánchez se lleveu facendo a este, a este partido.